E para rematar, dicirvos que fronte ese I+D+I que ten o Partido Popular, que tanto se grava o señor Núñez Feijóo, as políticas do I+D+I, I+D+I deles é incapacidade, máis desleixo, máis irresponsabilidade. E fronte a eso, I+D+I nacionalista. Imaginación, máis dedicación, máis inteligencia. Eso é como para... A paso a Millán, alcalde, sempre nacionalismo. Adiante co Bloque Nacionalista. Boas tardes a todas e a todos. Antes de nada, Tareixa darche unha triste noticia. Non che dixen aínda. Acordaste que no ano 2008 asinamos un protocolo que debía levar á construción das primeiras 80 vivendas de protección oficial e de promoción pública no concello de Moaña. As primeiras vivendas de protección oficial e de promoción pública en solo municipal no concello de Moaña. Fixémolo nun momento de gran ilusión, de gran empuxe, cando criamos que podíamos levar as cousas moito máis alá de onde as levaran outros. Pois teño que dicirse que todo aquilo quedou en papel mollado. Sinto. Acabamos de recibir hai poucos meses, 2-3 meses, unha comunicación daqueles que destrozaron a túa Consellería da Vivenda e a fixeron de novo un pobre Instituto da Vivenda e o solo nun recanto perdido nunha administración. Un escrito polo que se resolvía que os solos da xunqueira que lle ofrecemos para construir as primeiras 32 vivendas de promoción pública de Moaña, de precio baixo, promoción pública, consideraban que non eran terreos adecuados. Despois dun feixe de expedientes que demostraban que eran terreos adecuados. Despois de incluso chegar o delegado provincial a encargar e a realizar o proxecto para esas vivendas. Levan 2 anos mareando con as tristes 9 vivendas de protección oficial nos terreos do Real, nos terreos de Fragata de Altaz. Estiveron mareando a calificación de vivendas de promoción de protección oficial durante 2 anos. E aí tiñamos a esperanza de construir as vivendas e de conseguir a pé de 250 metros cuadrados para construir o Centro Sociocultural do Real en solo municipal, para salir de alquiler e poder ter un centro sociocultural propio do concello. Xa por non dicir os 2 outros compromisos de construción de vivenda de protección oficial na Xunqueira ou nos terreos do antigo Concello Vello. Este é o desastre que nos conduciu o goberno Feijóo, o goberno da austeridade, o goberno da miseria, ou máis ben, o goberno dos miserables, que teñen como especial empeño destruir o pouco ou moito prometedor de futuro que conseguimos plantar Tareixa con tanto traballo durante 2005-2009. Pero ollo, daquela igual nos colleron por sorpresa. Nin en Poio, nin en Pontevedra, nin en Moaña, nin en Bueu, aí non nos van coller por sorpresa. Aprendemos e conocémonos.
Aquela foi unha tremenda experiencia para todos os que levamos no bico un cantar, para todos os que nos consideramos nacionalistas e cremos neste país. Perdemos unha batalla, pero estamos todos en pé. E as eleccións do ano 2011 demostrarán que o Bloque Nacionalista Galego está en pé, está con ganas en todo Galiza, que vai cumprir os soños das xentes traballadoras, das xentes que creen en Galiza, das xentes que creen no noso futuro, que xa estamos aburridos de mentiras, nin 45 días, nin 45 semanas, nin 45 meses. Xa coñecemos as mentiras do presidente da Xunta, coñecemos as mentiras de todos os seus corifeos, aqueles que van reproducindo a cizaña concello por concello. Non teñen razóns, non teñen argumentos. Xa non digo que teñen razón, simplemente non teñen razóns, non teñen argumentos. Sabedes o que teñen? Simplemente potentísimas megafonías. Potentísimas megafonías